Gracias, presidenta. Bueno, íbamos a votar a favor de esta moción. Saben xa súas señorías que ten solicitado en moitas ocasións tamén os datos das listas de espera non estruturais. De feito, das primeiras iniciativas que trouxemos na temática de sanidade, saben as súas señorías tamén que o Partido Popular, xa temos dito aquí, a solicitaba cando era oposición e que as nega cando está no goberno, e saben ademais para que se empregan estas listas de esperas non estruturais. O señor presidente da Xunta, o temos dito xa desta tribuna, a chamada burato negro, e o presidente da Cámara, voceiro de Sanidade daquela, falaba de maquillaxe contable. A realidade era que eran tan malas antes como agora e que son utilizadas ou poden ser utilizadas polos gobernos de turno para manipular os datos que se ofrecen en canto a espera. Xa o temos denunciado aquí dende fai anos, chamando a doentes para citalos para a realización de probas e para intervencións cirúrxicas xusto antes de que se publiquen eses datos. Se din que sí, como xa saben vostedes, xa en da lista, e ainda que lles ofrezan un centro privado, unha concertada, e se din que non, a privada, tamén saen da lista e pasan a esas outras listas non estruturais. Sen embargo, o Partido Popular deulle unha volta de torca máis, efectivamente, como se dixo aquí, cando se aprobou a Lei de Garantías de Prestacións Sanitarias, o denunciamos durante a súa tramitación e durante o seu debate. Xa non é que condeen, como sucedía antes, o ostracismo ás persoas que se negan a operarse no privado, e que dende fai dous anos, porque precisamente a lei en vigor 12/2013 acaba de facer neste mesmo mes dous anos da súa entrada en vigor, non só os condean o ostracismo, senón que se negue a acudir á privada, perde a garantía de prestación sanitaria, perde o dereito a ser atendido ou atendida en tempo e forma. É o artigo 9 da Lei 12/2013 que aprobou en solitario o Partido Popular, punto primeiro dese artigo, apartado C, que di que quedan sen efecto as garantías de resposta cando un usuario non opta por algunha das alternativas ofertadas. Claro, outro día saía un caso na radio dunha persoa que o seu familiar levaba un montón de tempo agardando que por unha intervención cirúrxica, creo que era de Seonllo, que tiña xa pois dificultades na súa mobilidade, que rexeitara intervirse nunha privada e que a día de hoxe entendía que tiña dereito a ir á pública e que non o chamaban. A realidade é que desgraciadamente o Partido Popular destruiu ese dereito a atención á sanidade pública, porque unha vez que as persoas rexeitan esa chamada para intervirse no privado, desde fai dous anos dende a aprobación desta lei, automáticamente perden ese dereito a garantía de prestación, e probablemente moita xente a día de hoxe, desgraciadamente, aínda non o saiban. Eso é unha privatización en toda regla, o denunciamos no seu momento, porque o que sucede é que se recortan drásticamente os dereitos sanitarios e causa derivacións á sanidade privada. Claro, ni siquiera se están a cumplir coas ratios que contiña a lei, co cual a verdade é que o resultado é bastante grave, porque vai en detrimento da pública e ao mesmo tempo son incapaces de cumplir con eses tempos mínimos de espera que o propio Partido Popular propuña na súa lei. Todas estas persoas deberían figurar nestas listas de espera, por eso apoiamos a iniciativa, e deberán recuperar o seu dereito a atención, porque escoller a pública non deberá ser un castigo, e o problema é que dende fai dous anos é un castigo, non só é que non se faga público a lista de espera, é que ademais perden a garantía de prestación. A Xunta nos castiga e segue pechando plantas e quirófanos. En 2013, sinto voltar a repetirme, pero que levamos anos con este mismo problema, aprobou en este Parlamento unha iniciativa deste grupo para que todos os hospitais públicos realizasen probas diagnósticas e intervencións cirúrxicas na quenda de tarde. Salía só uns días despois a señora daquela, a consellera de Sanidade, dicindo que iba ser moi difícil cumplilo, e a día de hoxe sigue sin cumplir. Eu pregúntome para que serve este Parlamento. A día de hoxe segue sin cumplir, e non só sae que se pechen camas en verán ou en Nadal, e que agora pechanse tamén en Semana Santa, non? Queremos que nos devolten a nosa sanidade necesaria
necesitamos para iso que se recuperen tamén esas prazas perdidas de sanitarios e de sanitarias. Obviamente, apoiamos tamén ese punto porque non se pode continuar con este recorte de persoal si se pretende que melloren os servizos. O problema é que probablemente non se pretenda. E, por suposto, apoiamos tamén esa convocatoria dos consellos de saúde de área porque 7 anos despois non parece de recibo que siga todo absolutamente igual sin cumprirse unha lei, que é a lei de saúde. E, polo tanto, queremos recuperar, iniciar a recuperación da sanidade, que é pues, recuperar a saúde de todas e de todos. Máis nada e moitas gracias. Gracias.